a la zona de Bergantiños, en Cabo Vilaño hay un miliario. Hay un miliario, o sea, ahí no ten duda. Vai para Mesón do Vento pola importancia das travesas. E dali xa colle ruta para Lugo. Para a Ciadella. Non pasa directamente pola Ciadella. Ciadella é en Sobrado. Sobrado, o campamento romano. En as cruces, por ali, sí, ¿no? O único campamento romano que nun momento queda en Galiza. Estamos falando do cuartelillo da Guardia Civil, o sea, non significa de a presencia romana de conquista, porque hubiera tal, a orden que tiña que tal, onde se recibía a nona, que eran os tributos, para logo mandala, pois onde correspondese. E pasaba pola liña de Cumes, ahora non se ve desde aquí, pero unha vía secundaria, que era a da zona de Betanzos, para logo, sí que pasa por aí. Por qué? Porque son corredores naturais. Por iso, cando a mediados de 19 se fai o Camiño de Ferro, casualmente vai paralela ao Camiño Real, porque é o máis, o sea, é o mellor. Bueno, xa por non liarvos máis, desde aquí temos unha perspectiva moi bonita, se vos fixades, como se corta aí toda esa peneda. O sea, hai un traballo de corte e regularización do perímetro. Ali máis adiante, igual que aquí, están as cimentacións talladas na rocha, e naquela pedra grande, ahora tamén por unha cuestión lumínica non o vemos, pero hai unhas escadas labradas, unhas escadas verticais. Para que servían? Para poñer unha escalera de madeira, para subir desde aquí abaixo para arriba. Non temos de momento máis datos, pues, para poder afinar un poquinho máis, pero bueno, de aquí a lo van, pues eu creo que son casi 20 metros, ¿no? O sea, hai un traballo de regularización e de ortogonalidade moi evidente. O sea, aquí se fai un ángulo recto perfecto. Entonces, vos pensade, ¿no? O sea, que cambio tan radical hai entre o que vimos arriba, ¿no? De época castrexia pura, ¿no? Por decirlo así, a unha época totalmente distinta, con outras técnicas, inda que se manteña o perfil ritual do santuario, ¿no? Pero é totalmente distinto. E aquí, deste lado aquí, temos a famosa representación do litus. Aquí está. Ahí está. Jolín, tamén. Sí. Otro que me lo trago yo. Está todo el rato el agua. Se llama litus. Claro, litus, sí. Se es obispo, chale. Espera, vente para aquí, ya que voy a salir a mí. Y ponéis ahí que se ve muy bien. María, ven. Ah, esa es la mujer.